rapaza, vamos para casa que me estás indo, que eu xa te collo polo camiño. Aí chega o home do saco, vamos correndo para casa. Hola. Menos mal, tanto tardastes, que estivestes facendo? Fomos onde a prima Rosa e quedamos a falar, e foi señor santo ceo. Ademais, a túa filla puxos a mirar por escaparates. Esta rapaza só pensa nela. Pensaba que morría coa fame. Leva uns días rara, mira, e agora que non fala nada. Deixa estar, cando ve que está calada. Veño te buscar para levarte a casa dos terrores. Non te vas a escapar. Antiga, veña, que xa vai tarde, vamos. Chao. Bueno, pois eu marcharei. Voume meter no almacén. Non te vas a escapar. Nai, pai! Ahora non molestes, pasou algo moi grave. Mataron o pai de Pedriño de Lores no almacén de nitratos. Vale. Nai, teño algo que confesarche. Eu matei o pai de Pedriño. Filla, estás segura? Non estará a pasarche factura todo isto? Que é iso que me tiñas que contar? Verás, resulta que a nosa filla foi a que causou todo isto. Ai. Señoría, eu non matei a ninguén. O meu abogado acaba de expor todos os argumentos que me declaran inocente. Silencio! Aroa, contanos o que viches. Eu oín disparos e vin a encargada do almacén cruzar a rúa a Tobar López. Concreta máis a información. Viches ao encargado cruzar a rúa antes ou despois dos disparos? Penso que foi despois. Teño moi boas novas. Sorpréndenos. Acaban de deter a varios ladróns da banda de Betanzos e ademais culpas de asesinato.